Boas, como andamos? Pois nada, estamos aquí despois dunha semana, outro vídeo. E, bueno, como xa puidestes ler no título, hoxe o tema a tratar é un tanto diferencial, un tanto distinto que se pode atopar moitas veces por aí. Fago, pois, porque eu son unha persoa que retorna moito a este tipo de temas e que é un tema que me gusta bastante, pois iso, pareceme bonito compartilo. E que ademais me parece un moi bo tema para darlle comezo aos vídeos en serio da canle, porque, bueno, hai que ter en conta que outro non era máis que unha presentación. Para tratar o tema e entrar xa en materia, o sistema que vou usar para tratar este tema vai ser aproveitarme das experiencias que me comentaron outras persoas. Son fundamentalmente dúas frases que me dixeron dúas persoas ao longo deste verán e que me parece que ilustran moi ben este tema. Realmente somos capaces de cambiar o mundo, podemos cambiar o mundo. Creo que é un tema que todos nos plantexamos cando menos unha vez, e os que non, pois xa o fixemos varias. A reflexión vai máis no sentido dese isto de querer cambiar o mundo é realidade, é dicir, se pode levar a ser real e ten sentido ter este pensamento de quero cambiar o mundo, ou se máis ben é unha ilusión, unha fantasía que está moi ben para alegrar os días, pero que temos que saber que é mentira. A primeira aportación neste sentido é a dunha compañeira que usou esta frase literalmente: eu non podo cambiar o mundo. Cuidado, esta compañeira non o dicía no sentido de non se pode cambiar o mundo. Por eso dixen o eu. A focalización era o suxeito. Unha persoa soa, un eu, unha primeira persoa singular, non pode cambiar o mundo. Somos como 7.000 millóns de persoas nesta gran bola. 7.000 millóns. Unha persoa. Unha persoa sobre 7.000 millóns de persoas. Unha persoa pouco pode facer. Non hai que ser un gran matemático. Sexamos lóxicos. De que falamos cando falamos de cambiar o mundo? Non falamos de facer un cambio científico natural no sentido de que a gravidade, cando solta as cousas, vayan para arriba en vez de para baixo, que cambien as conformacións químicas ou de que 2 más 2 sexan 5. Cando falamos de cambiar o mundo, falamos de unha perspectiva humana, dunha perspectiva social. Sempre falamos de que cambien as cousas nas relacións das persoas, por exemplo, que estas sexan máis pacíficas, en non haxa guerras entre os países, que son non deixan de ser grupos de persoas ou institucións que representan a grupos de persoas. Falamos de que haxa unha relación co medio máis sostible. Falamos de que haxa mellor distribución da riqueza, pero ao final de todo relacionado coas persoas. Que unha soa persoa diga, quero cambiar o mundo, quero cambiar a 7.000 millóns de persoas. Así, porque o decido eu, como estou eu aquí no sofá da casa, pois, sexamos realistas, ou és un dictador mundial ou non o podes conseguir. O problema é o eu, unha persoa. Necesitamos piña, grupo, xente, un grupo plural. Retomarei logo o tema, pero agora vou ir coa segunda frase, que é a dun monitor dun campo de traballo en que estive este verán. Este monitor presentábase da seguinte maneira: Ola, chámome Abraham e podo cambiar o mundo dende a miña aldea. Esta frase entendémola despois cando nos explicou. El era historiador da arte, é historiador da arte. O que fixo foi, xunto con uns compañeiros, coller un museo de augardente que había na súa aldea, que tiña como 5.000 habitantes, unha cousa así relativamente pequena, para aproveitar ese espazo e facelo compatible cun espazo de arte e cultura. Isto é o que se lle chamou FC Cubo, FC o Caldeiro, para os de Galicia bilingüe, que son as siglas de Espazo Felicidade e Cultura Contemporánea de Cazalla de la Sierra. O importante aquí é que esta persoa, perseguindo o que el quería facer, o que el quería que era bo, conseguiu a oportunidade, conseguiu levar a unha aldea relativamente pequena un centro de arte e cultura contemporánea. O que quero salientar aquí é como as cousas cambiaron. Agora hai algo que antes non había, ninguén pensaba que podería haber dende unha perspectiva reducida, pero sí que é certo que cambiou as cousas. Ora ben, podemos dicir realmente que este home cambiou o mundo? Nótese a galeguidade desta resposta. Pois, a ver, sí e non. Sí que fixo un cambio, iso é innegable. As cousas que había antes
agora son diferentes. Logo hai un cambio. Que ocorre? É unha perspectiva moi reducida. Cando falamos de cambiar o mundo, falamos dunha perspectiva moito máis ampla, dunha perspectiva global. Cambiar eses 7.000 millóns de persoas. E é agora onde vou intervir eu e facer a unión das dúas ideas que menciono no vídeo. Por unha banda, a capacidade individual. Como individuos podemos facer cambios. Un pequeno cambio, pero un cambio, ao fin e ao cabo. E volvemos ao principio. Eu non podo cambiar o mundo. Pero quitemos o eu. Poñamos a facer cambios en grupo. Falemos de colectividade. Falemos de persoas, en plural. Porque se este home fixo o seu cambio, eu fago o meu cambio, ti faz o teu cambio, o outro fai o seu cambio, o do piloto fai outro cambio, ao final as cousas cambian. Cando o eu cambia por un nós, eu non podo cambiar o mundo, pero nós podemos cambiar o mundo. E quen é nós? Nós somos nós. Bueno, pois nada, aquí dou por rematada este novo vídeo. Espero que vos gustase ou vos parecese cando menos interesante. Tedes a boliña esta para suscribirvos se vos apetece. E nada, deixo vos os comentarios. Esta vez sí que tratei un tema que xa se pode abrir un pouco máis a debate, a reflexión, que é o que me interesa. Hoxe fixen o vídeo baseándome en cousas que me dixeron outras persoas, non cousas propiamente miñas. E da mesma maneira gustaríame ler o que pensades ou o que se vos ocorre ao respecto deste tema. Pois para seguir aprendendo, seguir recollendo información que ao final o que me enriquece a min como a persoa. Dadelle gústame se vos pareceu interesante cando menos o vídeo. Nada, eu son Miguel FP e vémonos na próxima. Temporais, e non penses nada máis.